Ola a todos e a todas, eu sou Lara Rodríguez Vilas e isto é Un Minuto Azul. A palabra na que profundizaremos hoxe será buceta. Para comezar falaremos sobre a súa orixe, que a súa procedencia, según o citado dicionario, se explica a partir do castelán antigo buzo, certa embarcación. A definición desta palabra sería a variante pequena de lancha, a remo e a vela, máis grande que a bote, coa proa e as popas da mesma forma. Buceta, igual que todas as palabras, pode cambiar según a lingua que se emprega. Neste caso, tanto en castelán, francés, inglés e portugués, esta palabra escribirase igual e pronunciarase distintamente. Un dato curioso é que na vila de Costeira del Rianxo podemos atopar moitos tipos de barcos de vacacións e entre elas podemos atopar a buceta. Isto sería todo por hoxe, isto foi Un Minuto Azul.